ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Que non pare a bola. Ai, ai. Ai, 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 Gañei, Maia! Fun o primeiro en atopar un narciso. Está claro que fuche o primeiro en probalo. Ola, ben. Queres xogar? Ai, ai, a miña bola! Ai, ai. Ai, grazas, pero non podo. Teño que mostrar a miña bola na competición de escarabellos peloteiros. Ola, rapaces! Ben, vexo que estás preparado para a competición. Estou seguro de que vas gañar un premio. Adeus, teño que marchar. Estou organizando o xurado. Eu tamén estou segura de que vas gañar algo. A túa bola é realmente preciosa. Vela, é tan suave como o cu dun neno, é redonda como unha cereixa. Dúas cousas esenciais se queres gañar. E mira. Ai! Mira para aí! É unha esfera perfecta. É forte, ademais, e iso é importante para a competición. Ben feito! É perfecta! Case tan bonita como unha vaga madura. Quero gañar a bola de ouro na categoría Esfera Perfecta. Ai! Ai, que queres a mosca? Só é unha mosca que vai voando por aí como a nós. Pero unha bola como esta require días e días de traballo. Prefiro guardala onde non se vexa. Vaite daqui! Veña! Pasou o perigo! Foise! Foise! Que? A miña bola! Ai, non! Vai cara a miña bola! Ai! Vou na parar! Ei! A miña bola! Vístela? Si, ben, está dentro dese tocón. Que quererá facer coa túa bola? Ei, ti! Mosca! A bola é miña. Devólvema de contado ou senón vas ter problemas comigo. Escoita, debe ser máis amable. Hola, son Maia. Eu son Willy, ese é Ben. Eu son Lily. Vale, genial. Poderíasme devolver a bola xa. Ben, ai, o caso é que teño que poñer os meus ovos. Ai, desfixo mo niño un paxaro, Que? Pero iso é a miña bola, non é un niño. Sinto. Ai, pero agora non teño moito tempo para buscar outro sitio. As miñas larvas van nacer. Ai, axiña. Se necesita poñer os ovos, non lla podes quitar. Ai, non estou de acordo. Fixen esa bola para gañar a competición de escarabellos peloteiros. Por que non faz outra? Daslle esa bola á mosca e recupera a primeira para a competición. Que faga outra? Tan redonda, tan suave, tan fermosa. Imposible. Pero eu non necesito unha bola tan perfecta. Só unha que... teña comida dabondo para as miñas larvas. Velo, é moito máis fácil desa maneira. Non, estou vos dicindo que non é posible. Fan falta moitos ingredientes e non teño tempo antes da competición. Axudámoste nós, será máis rápido se somos tres e a bola estará preparada a tempo.
Seguídeme daquela. Colleremos todos os ingredientes rapidamente. Sempre comezo coas cagallas de coello. Ui. Cagallas. Pois, sí, que esperabas? Os escarabellos peloteiros limpamos a pradería. Agarda, Maia, mira ti por aí. Ti tamén, Willy. Ai, non. Que aspecto teñen as cagallas de coello? Algo cheirento. O mellor é iso. Ei, ven! Ai, non, iso é de ourizo cacho. Esfaragullas, ten moitos pinchos. Que aspecto teñen as cagallas de coello? Ai, son moi bonitas. Como che poden parecer bonitas as cagallas? Son suaves e ás veces son de cor escura. Maia, axiña. Bolide, estou segura de que vou poñer os ovos axiña. Andaremos lixeiros e acabaremos a tempo. Demora o que poidas, mosca. Esa mosca non vai poñer os ovos na miña bola, se podo evitalo. Aquí hai unha. E moitas máis. Venas ver. Ai, sí, son estupendas. Son para o núcleo da bola. Ben, que máis leva esta excelente receita? Pois mesturámolas con este cogomelo podre. Ai. E se atopamos excremento de limacha xa sería perfecto. É divertido ser un escarabello. Willy, ven con nós. Ide indo. Antes teño que beber un pouco néctar. Noto que teño náuseas. ¡Wow! ¡Mira! Agarda, xa estamos acabando. É para a miña bola ese néctar. Ai, que atento, moitas grazas. Ai, de nada. Néctar para a bola de Lily. Genial, Willy. Agora levámola a rolos para facela redonda e xa lla poderemos dar a mosca. Podo probar eu? Claro, ten cuidado de non rompela ao levala a rolos. Ai, non son tan forte como a ti, Ben. Willy, venme axudar. Non quero tocar iso. Ni nos soñes. Non está mal, pero nunca será tan boa como a outra. Afortunadamente é para a mosca. Non vou poder agardar máis. Vamos, Willy, ven enzoufar as mans. Es moi graciosa. Está pegañenta e fede máis que antes aínda. Ui, que noxo. Ten cuidado. Volvamos onde a Lily. Aquí está. Non é tan bonita como a outra, pero ten cousas boas para comer. Grazas, Ben, pero creo que vou quedar con esta. Puxache os ovos. Sí. Que? Queres dicir que os ovos están na bola? Ai, non. Todo isto para nada.
A miña bola bonita. Agora non podo ir á competición. Non vou gañar a bola de ouro. Paréceme que vas ter que ir con esta. Pero con esta bola non podo gañar. Non vale para a competición. Fixémola só para ti, Lili. Ai, tanto traballar para nada. Así é todo, puxamos moitas cousas especiais nela. Vamos. Boa sorte. De momento xa perdín na categoría de originalidade e tamén na categoría de perfume sutil. E agora... E o gañador da categoría Esfera Perfecta é Mateo. Ai, gañou Mateo. Dixenvos que esta bola non valía e meu tío Kurt vai levar unha boa decepción e estallo dicindo ao xurado. Hai unha categoría que non se lle deu premio ningún. A nova categoría de receita nova. A ver, rapaces, dicídeme, por que é tan pouco usual esta bola? Porque a fixamos moi rápido e ademais ten ingredientes novos como néctar. Parabéns, pequeno. Aprenderlles esa técnica tan antiga aos teus amigos foi unha idea excelente. Misión cumprida. Gañamos a bola de ouro na categoría de pouco usual. Ben feito. E moitas grazas polo que fixestes por min. Teño pensado mandarvos unhas amigas para que tamén lles fagades unha bola. Grazas, pero teño que facer algo importante na colmea. Adeus, ata logo.